Entre os días 30 de setembro e 2 de outubro, a cidade de Ourense converterase no escenario do 9º encontro de academias de cine e audiovisual da Península. A Academia Galega do Audiovisual organiza esta cita que ten como obxectivo crear un espazo de diálogo e colaboración entre as diferentes institucións do sector. Participarán as academias de cine de Andalucía, Aragón, Asturias, Cataluña, Extremadura, Galicia, Valencia e Portugal. No transcurso do encontro terán lugar reunións de traballo internas por parte das 8 academias que se reúnen este ano. A idea é a posta en común das problemáticas ás que se enfrontan as academias, tecer redes de cooperación, compartir experiencias, identificar desafíos comuns e buscar estrategias conxuntas que contribúan ao fortalecemento e a proxección do audiovisual nos distintos territorios. Un dos puntos fortes do encontro será o anuncio dos novos lugares que obteñan a distinción LIC, Lugares de Interese Cinematográfico, unha iniciativa do conxunto das academias que busca recoñecer e pór en valor espazos significativos para a memoria e o patrimonio do cinema.